Boas, xente de esquerdas, como sabedes, hoxe aprobouse a nova lei de vivenda. Se ti estás de alugueiro ou tes unha vivenda, dende logo estás interesado en coñecer estas 5 claves. 1. Grandes tenedores. Xa non fai falta que sexes como Marcio Ortega e ter máis de 10 vivendas para ser considerado un gran tenedor. A partir de agora, se teis máis de 5 vivendas, xa podes ser considerado un gran tenedor. Que significa isto? Que vas a ter que acollerte a diferentes medidas fiscais e pagar diferentes tasas. Así que se ti eres dos que está de aluguer ou non tes vivenda, ou se tes unha vivenda ou dúas, ou tres, ou catro, non tes nada do que preocuparte. Solo hai boas novas. Seguimos coa segunda clave. 2. Topes nas subidas dos alugueres. Seguramente esta é a medida que máis impacto vai xenerar, especialmente nas zonas que están moi concurridas, masificadas ou excesivamente turísticas e de vivendas como poden ser vacacionais. Así que, a partir de agora, solamente vais poder subir o arrendamento un 2% conforme ao IPC e de cara a 2025 só un 3% conforme a un novo índice social que se está todavía determinando. Pero non te preocupes, o que realmente nos importa é que o teu caseiro ou caseira non vai poder subir o teu aluguer de forma desmesurada dun día para outro, como moito, un poquinho conforme o que xa pagas a día de hoxe. 3. Dicimos adeus ao coste da axencia ou o mes de axencia que moitas veces obligaban os propietarios que metían o seu piso nunha axencia para alugar a pagar os inquilinos. Así que isto era un gran problema especialmente nas grandes cidades como podía ser Madrid, Barcelona ou Bilbao, non tanto nas pequenas centros urbáns, pero era algo que estaba chegando. A partir de agora, os costes derivados da vivenda ou do inmueble terán que ser pagados polo propietario. 4. Xa vamos rematando. Esta nova clave é conforme os desafiuzamentos. A partir de agora non será posible facelos sen previo aviso, así que os caseiros ou os bancos propietarios dos inmuebles terán que avisar os inquilinos de que van ser desafiuzados. Pero as boas novas non acaban aquí, posto que os prazos de desafiuzamento poden ampliarse incluso a 2 anos máis do que está a día de hoxe. Isto dá máis marxen de maniobra aos colectivos que loitan contra esta clase de desafiuzamentos, maiormente de carácter injusto. E por último, a quinta clave. Máis vivendas de protección social e máis vivendas sociais. Pasamos dun 30% do só urbanizable a un 40% do só urbanizable que vai a ter que ser destinado para esta clase de construcións. Así que, dende logo, de cara ao futuro, a xente nova e a xente que necesite máis acceso á vivenda terá moitas máis posibilidades de poder adquirir unha vivenda a un precio máis xusto para todos. E ata aquí, as 5 claves da nova lei da vivenda. Esperamos que sexa de vosa axuda e recordade, un goberno de esquerdas sempre pode axudar a que medidas como estas salgan adiante.